Ten a palabra a señora Ubiña Solla. Gracias, señora presidenta. Darlle a benvida a todos os mozos e mozas que hoxe nos acompañan aquí en esta tribuna. E, bueno, darlle a benvida tamén a señora Martínez, que dixo que os homes non estaban atendendo e a señora Martínez acaba de regresar despois de abandonar o pleno durante este debate. Ademais de confundir, pois, as competencias do Estado e as da propia Consellería. A verdade é que durante todo este debate as voceiras de todos os grupos da oposición pouco se dedicaron a falar da lei que hoxe, do texto que hoxe presentan e moito de outras cousas. Polo tanto, hoxe o Bloque Nacionalista Galego trae aquí a toma en consideración dunha proposición non de lei que no seu enunciado di que se crea e que se regula unha prestación económica con carácter periódico ás vítimas de violencia de xénero. Nós non imos apoiar esta toma en consideración, señorías, polos seguintes motivos. Primeiro, como vostedes saben, esta medida de axuda ás vítimas de violencia de xénero, como son as prestacións económicas de carácter periódico, ás que se refere a proposición non de lei, non a outras, xa leva 9 anos creada en Galicia. Galicia certamente foi a primeira comunidade que articulou estas axudas económicas para as mulleres vítimas de violencia, que hoxe vostede aquí pide que se regulen. Até o pasado ano éramos a única comunidade autónoma con este tipo de medidas e aunque outras comunidades como pode ser Andalucía, como pode ser Cataluña ou o País Vasco tamén as contemplan nas súas leis, a día de hoxe sabe vostede que aínda non as articulan. E máis, tanto na cantidade a percibir como no tempo que teñen as mulleres que dispoñen de estas axudas, seguimos sendo a primeira. E son reguladas, evidentemente, que xa vostede o dixo, as dúas comunidades autónomas do mesmo xeito. Este tipo de medidas que teñen como finalidade axudar as mulleres a rachar con unha situación de violencia forma parte da axenda política da Xunta de Galicia. Na maioría das comunidades autónomas se aprobaron marcos normativos co fin de adoptar medidas específicas en materia de sensibilización, en materia de prevención e de atención ás vítimas, que permiten, eso sí, desenrolar e ampliar aquelas políticas contra a violencia de xénero. En este sentido, pois a Lei Galega do 2007 para a prevención e o tratamento da violencia de xénero, o artigo 39, di textualmente: a Xunta de Galicia establecerá unha prestación económica dirixida ás mulleres que sofren violencia de xénero, dirixida a posibilitar a súa autonomía e independencia económica do agresor. Esta prestación aboarase periódicamente logo de que se acredita a súa situación de violencia e será o departamento competente encargado de regular as bases da convocatoria e a cuantía de estas axudas. E como o balance destas axudas que podemos facer dos tres tipos de axudas que ten Galicia, dende o ano 2006 ata o de agora, foi destinado un orzamento de máis de 22 millóns de euros, polo que se atenderon a máis de 3.000 vítimas. Si temos en conta que os orzamentos minoraron en máis de 2.000 millóns cada ano con respecto aos orzamentos que tiñan no 2008, creo que as cousas se fixeron e se fan razonablemente ben. Non só se mantiveron as axudas, sino que todos os anos se amplía o orzamento, e vostedes o saben, o que permite atender a máis mulleres que o necesiten, pasando, por exemplo, das 259 mulleres atendidas no ano 2008 ás 336 mulleres que se beneficiaron no ano 2014. Di vostede que as mulleres non están cubertas todo o ano. Mire, as mulleres que perciben outra prestación que poden percibir e desexan optar a esta, poden, porque é máis beneficiosa, poden facelo. E así o recolle o anexo no seu artigo 2 de solicitude das bases desta axuda.
Outras medidas que despois, se me dá tempo, lle pasarei a decir. Polo tanto, os datos demostran que dar cumprimento desta medida, que xa está contemplada no artigo 39 da lei, non supuxo ningún problema durante todo este tempo. Ano tras ano foron atendidas todas as vítimas que cumprían os requisitos e ano tras ano aumenta o número de mulleres que se acollen a esta prestación. En segundo lugar, di no seu texto, na páxina 2 concretamente, que a convocatoria anual destas axudas deixa en mans do Executivo de turno a decisión da súa convocatoria e tamén da súa dotación orzamentaria. Neste sentido, eu creo que o artigo da lei é claro, entende a obrigatoriedade das axudas independentemente do Executivo de turno. De igual xeito se estableceron cando vostedes tiñan as responsabilidades de goberno e de igualmente se establecen con este goberno. Dende hai anos, os orzamentos recollen esta dotación, como vostedes saben, ten carácter vinculante coa consideración expresa de crédito ampliable para poder atender a todas as solicitudes presentadas con dereito a esta prestación. No mesmo artigo 39 establece que será o Departamento competente na materia de igualdade o encargado de regular as bases de estas cuantías de axudas. Se fixo así no pasado, vostede o sabe, e do mesmo xeito se fai actualmente. Que propoñen vostedes mediante esta lei? Desenvolver un artigo da lei mediante unha nova lei, que, como vostede sabe, non é o máis práctico nin a nivel de tramitación, senón todo o contrario. Porque o feito de que a xestión sexa mediante unha nova lei nin axiliza a xestión, nin tampouco flexibiliza a tramitación. A fórmula empregada actualmente permite modificar, se é o caso, permite corrixir, incorporar novas medidas que poidan beneficiar as vítimas con relativa facilidade. E vostede o sabe. E iso non sería posible se os aspectos a modificar estiveran regulados por unha nova lei, tal como propón, xa que calquera modificación exixiría unha tramitación moito máis longa e moito máis complexa. En relación ás cantidades a percibir, ao tempo máximo de resolución, ao silencio administrativo que tamén vostede fixo referencia, na actualidade estas axudas se están desenvolvendo de xeito áxil e preferente, tendo en conta a necesidade de aportar a documentación que teñen que emitir outras administracións. Digamos que o plazo de un mes que vostede propón podería ser insuficiente para o conxunto da súa tramitación e que xa na súa intervención tamén puxo en cuestión. A día de hoxe, o tempo medio o que este goberno resolve estas axudas a vítimas é de un mes e 20 días, o que reduce en 4 meses, en máis de 4 meses, o plazo que está establecido na propia orde. Tanto o período de tempo en que se perciben esas axudas como o importe a percibir e a fórmula empregada en esta convocatoria é a mesma que se articulaba no pasado. Fórmula que se articulaba no pasado e que vostede era en aquel entonces a responsable de articular estas medidas, podendo chegar, en todos os casos, aos 800 euros mensuais durante 12 mensualidades. Pero, bueno, vostede tamén ten aquí a oportunidade de réplica e nos podría explicar por que a resolución de esos expedientes en aquel entonces, no 2008, resulta que superaba os 8 meses. Polo tanto, non vai a ser aquelo de que consellos vendo e despois para min non teño, non? Entonces, decir, o silencio administrativo consideramos que non é unha cousa inusual dende o seu punto da tramitación das axudas públicas, podendo darse o caso de que se concedan axudas ás que non se teñan dereito de estas prestacións e diría que de alguna maneira a cantidade é a mesma a que se percibe agora que se percibía antes, o tempo de duración é o mesmo cando
cando vostede tiña responsabilidade que o é agora. Se esta persoa percibe outra construción e quere renunciar, pois resulta que esa prestación pode acollerse á nova. Polo tanto, non vamos a apoiar, porque estou rematando, esta proposición non de lei que o único que pretende é desenvolver o artigo 39 da lei mediante outra lei, que a súa vez se ten que desenvolver mediante un regulamento. Segundo, cando vostede, señora Adán, tamén era responsable de articular estas medidas, non plantexou esta modificación. En aquel entonces, tiña a oportunidade de facelo e non o fixo. Creemos que, a pesares da crise económica, de dispoñer, remato, Presidenta, de dispoñer de menos orzamentos que dende o ano 2008, este goberno puxo máis cartos para poder atender a todas as solicitudes e atender a todas as mulleres que necesiten. Seguimos sendo a primeira comunidade autónoma na que as mulleres vítimas poden dispoñer desta prestación económica por maior cuantía e tamén a perciben durante máis tempo. Por lo tanto, nada máis e moitas gracias, Presidente.